A Fonsagrada será a capital do baloncesto base a fin de semana do 31 de marzo e 1 de abril. A Vila Fonsagradina acollera o primeiro torneo Montes e Vales Orientais, unha iniciativa que é posible grazas á colaboración entre Concello, Asociación Xuvenil Sagrado Corazón e Deputación, que aposta unha vez máis polo deporte base. É importante non ver que tamén eh, concellos con millor teñen máis dificultades son capaces de que a colaboración Dos clubes desta, desta provincia son capaces de desenvolver eventos que ponen en valor ese concello, que ponen en valor a provincia e que, sobre todo, eh, utilizan o, o deporte como motor, eh, como motor de integración, como motor social. O deporte base, como se falaba aquí, é un deporte eh, imprescindible, é un nexo de unión, é un canal de futuro para que a xente se xente, e a Fonsagrada por moitas cousas que sería moi largo de relatar agora mesmo pois ten e tuvo desde sempre moitísimo interés en todos os deportes O torneo estará dividido en catro categorías Infantil masculino e femenino, caete masculino e femenino son 20 equipos en global que xogarán ao longo dos dous días tanto no, no, Polideportivo Municipal como no pabillón do IES en Albeir 34 partidos en horario ininterrumpido dende as 10 da mañá hasta aproximadamente as 9 da noite. En total, 200 rapaces de entre 12 e 15 anos procedentes de diversos puntos de Galicia, Asturias e León que poderán disfrutar xunto cos seus acompañantes do patrimonio paisaxístico e cultural da Fonsagrada da súa gastronomía e das súas xentes calculamos que esas que vai haber un medio millar de persoas, medio millar de persoas ese fin de semana na Fonsagrada, pois pues, a mellor pois pues, pois pues, a mellor cun retorno directo de 200.000 euros e posiblemente con un retorno futuro, pois pues, como me pasa a min desde o primeiro día en que fun, pois pues, quedar encantado de volver en repetidas ocasións. Importante tamén o apoio a actividades destinadas a mozos do rural, neste caso da contorna da Fonsagrada é un dos colectivos desfavorecidos que temos identificado polo poucos que son. Entonces, calquer tipo de actividade que vaya orientada a favorecer que os xóvenes que den na comarca, que se fagan actividades específicas para eles, é unha desde logo das accións que sempre vai apoiar o GDR. Os organizadores confían en que o torneo se consolide. Para por traballar a reo, para o deporte das a mitad dos cuartos precisamente porque non son capaces